Ola, como están? O Goberno local vén de solicitar unha reunión cos responsables de Ryanair e espera que finalmente a compañía aérea de baixo custo manteña os seus voos dende Lavacolla, tanto os internacionais como os domésticos. Dixo hoxe o alcalde de Santiago que non pecha a porta a que o Concello subvencione un hipotético acordo ca aerolínea. Ademais, Ángel Currás adiantou que lle vai solicitar ao aeroporto e a AENA que revisen as súas taxas. A menos de 3 meses de que expire o acordo entre Ryanair e a Xunta, o Concello pon en marcha a súa estrategia para evitar a marcha da compañía irlandesa de Lavacolla. O Goberno local solicitou onte unha reunión cos responsables da aeroliña co obxectivo de que manteña os seus voos nacionais e internacionais desde Santiago. O alcalde Ángel Currás non descarta facer algunha aportación económica a un hipotético acordo con Ryanair, pero explica que hai outras opcións. Analizaremos, lóxicamente, a proposta que faga Ryanair e ver as posibilidades que ten o Concello de abordar eso. En calquer caso, tamén hai outra serie de incentivos que poden ser incluso do aeroporto e que poden ser tamén en materia de turismo. Por tanto, creo que ten que haber unha complementariedade e buscar tamén solucións non solamente no Concello, sino no aeroporto, no que se refire a tasas, no que se refire a coste de handling e todo outra serie de medidas que poden axudar. Nesa liña, o alcalde adiantou que lle vai pedir ao aeroporto de Lavacolla e a AENA que revisen as súas taxas para que voar a Santiago sexa máis atractivo para as compañías. Noutra orde de cousas, Ángel Currás fixo hoxe a súa primeira valoración dos orzamentos xerais do Estado no que ten que ver con Compostela. O rexedor réstalle importancia á escasa partida prevista para a nova depuradora, €500.000, e lembra que a esa cifra haberá que sumarlle as achegas da Xunta e do Concello. Ademais, Currás explica que nos primeiros anos de construcción da infraestrutura as aportacións económicas sempre son menores. En todo caso, o rexedor aproveitou para anunciar que o Goberno central vai destinar €2.000.000 a melloras provisionais na actual edar que reducirán os verquidos de auga contaminada ao río Sar. Que ao marxe da construción da nova depuradora do Souto se abordase unha solución provisional de mellora dos verquidos ao río Sar que está totalmente contaminado. Bueno, pois ese investimento cun novo proceso de balsa de decantación se vai abordar próximamente con un investimento probablemente de €2.000.000. En canto á intermodal que non aparece nos orzamentos, o alcalde sostén que o importante é que o AVE chegue a Galicia e asegura que pro 2015 prevese un investimento de máis de €13.000.000 na estación de Santiago. Currás tamén asegurou que a duplicación da autoestrada AP9 se acometerá o ano que ven, pero con cargo á concesionaria Audasa. Segundo o alcalde, as contas do Estado destinan €40.000.000 a actuacións que benefician a Compostela, unha cifra que dobra a estimada pola oposición. E que para Currás hai que ter en conta outros proxectos como o AVE do Eixo Atlántico ou a autovía de Lugo. Si se fala de investimentos en Ourense en relación co AVE, que se refire ao AVE de Galicia, non ao AVE de Ourense, evidentemente habrá que falar tamén de un proxecto que nos parece clave, que é a autovía no treito de Lavacolla a Arzúa. €20.000.000 son moi importantes e son moi necesarios para que esa autovía sexa realidade próximamente. Dos orzamentos do Estado, o que máis lle preocupa ao alcalde é a desaparición da ampliación dos accesos ao polígono do Tambre. Currás anuncia que o PP presentará unha emenda ao respecto. E o alcalde foi preguntado outra vez pola condena imposta a Gerardo Conde Roa por fraude fiscal e outra vez Ángel Currás asegurou que ese é un asunto privado do rexedor compostelán. Por certo, que Conde Roa ven de pedir a súa baixa no PP despois da sentenza que lle impón unha pena de 2 anos de cárcere e o pago dunha multa de €580.000 por non pagar o IBE da venda dunhas vivendas. Foi o líder do PPDG, Alberto Núñez Feijóo, que facía o anuncio na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta. Para ele, a decisión é coherente porque lembrou Conde Roa presentar a súa dimisión cando foi imputado e agora xa condenado pide a baixa do partido. En calquera caso, Núñez Feijóo lembrou que Conde Roa ten a oportunidade de recurrir a sentenza condenatoria e esperar a que a Xustiza fale de novo. Como lles contamos, o abogado do exalcalde xa anunciou a presentación dese recurso ante a Audiencia Provincial. Nel, Ramón Sabín insistirá nos argumentos xa expostos, que Conde Roa non actuou con dolo nin tivo ánimo de defraudar. O exalcalde de Santiago foi condenado a 2 anos de prisión e ao pago dunha multa de €580.000 por non ter pagado os €290.000 do IBE da venda de 61 vivendas construídas pola súa promotora Geslander. E o caso Asunta tamén nos deixa hoxe algunhas novidades. A último recurso de apelación presentado pola defensa do pai da nena contra o auto de prisión ditado polo xuíz José Antonio Vázquez Taín. O xulgado xa recibiu hoxe ese documento que chega 2 días despois de que a defensa de Rosario Porto pedira tamén a excarceración da muller.
Agora será a Audiencia Provincial da Coruña que decidirá sobre ambos os dous recursos presentados polas defensas dos imputados. O igual que o abogado de Charo Porto, os letrados de Alfonso Basterra falan no recurso de indefensión e piden que se abra o segredo de sumario e descoñeceran as probas polas que foi enviado a prisión. Unha estrategia dos abogados dos pais de Asunta a que hoxe se refería o fiscal superior de Galicia. Carlos Varela cree que os letrados cumpren o seu papel. O representante do Ministerio Fiscal quixo aclarar ademais que foi a Fiscalía a que pediu o ingreso en prisión de Rosario Porto e Alfonso Basterra, petición que apoiou o xuíz Vázquez Taín e que para Varela está xustificada. En calquera caso, o fiscal superior reclamou respecto á presunción de inocencia, evitando, dixo, xuizos premeditados. O que tamén se referiu hoxe ao caso Asunta foi o delegado do Goberno, Samuel Juárez, pediu tranquilidade para que a Garda Civil poida reunir os maiores datos posibles sobre o caso e abogou por non facer valoracións precipitadas. O delegado cree que aínda queda moito traballo por diante, xa que asegura algunhas análises son moi complexas e requiren do máximo rigor. Máis de 6 anos despois de que fora deseñado o subponce do Castiñeiriño, a Xunta de Goberno aprobou hoxe o proxecto de urbanización deste solo. Fixo contra a vontade do Executivo do PP, que reitera que non ten máis remedio que acometer esta actuación e que, lembra a concelleira María Pardo, o anterior goberno bipartito cobrara as cotas de urbanización aos propietarios, pero nunca chegou a acometer as obras. En contra da súa vontade, pero a Xunta de Goberno aprobou hoxe o proxecto de urbanización do Sumpo 11 do Castiñeiriño, un polígono deseñado polo anterior executivo no que se ían construir cerca de 200 vivendas. A concelleira María Pardo explicou que o Goberno non ten máis remedio que acometer estas obras porque o bipartito encabezado por Xosé Sánchez Bugallo cobrárallas aos propietarios do solo. Trátase, explica a edil, de evitar problemas legais. Yo, si fuera una decisión voluntaria, yo no acometería la urbanización de ese suelo. Lo digo muy claramente, no gasto ahora 3 millones de recursos públicos en ejecutarlo. Pero no tengo más remedio, Rosa, que hacerlo, porque el no hacerlo me supondría unas responsabilidades en los juzgados de más del doble de lo que me cuesta hacerlo. Entonces, por responsabilidad y por hacer las cuentas, nos sale máis a cuenta, non? Ejecutar esa obrigación. María Pardo insiste en que en Santiago non hai necesidade de solo público para a construción de vivendas e recoñece que non se recibiu ningunha oferta para comprar as parcelas do Sumpo 11. A marxe deste asunto, a Xunta de Goberno iniciou hoxe o expediente para contratar a segunda fase das obras da Rúa Raxoi, na que se van investir 130.000 euros. Tamén se lle deu luz verde ao proxecto para estabilizar o noiro da Rúa de Betanzos, que se viñera abaixo en xaneiro e deixara un coche sepultado. Por último, o Executivo deu conta dunha subvención da Consellería de Traballo de case 215.000 euros para a posta en marcha de obradoiros de emprego dirixidos a persoas paradas. Imos agora á Universidade. O Centro de Linguas Modernas da USC mantén abertos os seus prazos de matrícula malia que xa comezou o curso. Na oferta deste ano aparecen cursos de checo ou danés e tamén un curso de preparación para o exame oficial de chinés. O inicio do curso universitario leva consigo o comezo das clases no Centro de Linguas Modernas que oferta, e non só alumnos da USC, cursos de ata unha dúcia de linguas diferentes. Faino ademais en distintos horarios para facilitarlles a conciliación a estudantes e traballadores á hora de aprender un novo idioma. Ademais dos máis demandados como o inglés, o alemán e o italiano, o centro vende recuperar os cursos de checo e danés e mantén o de árabe e xaponés. Unha das novidades da temporada é a incorporación do curso de preparación para o exame oficial de chinés. Seguimos traballando na ampliación da oferta, na diversificación da oferta. Temos incluso este ano, por primeira vez, es así que unha novidade, un curso, ampliamos a nosa oferta en cursos de chinés. En este contexto temos un primeiro curso orientado a traballar especificamente para o examen oficial de lengua chinesa, que, sin embargo, non temos aínda na nosa universidade. Aínda que as clases xa comezaron, o centro mantén aberto o prazo de inscripción ata o 8 de outubro. A día de hoxe hai 2.700 persoas matriculadas, o que supón case 300 alumnos máis que nos cursos de verán. Para apuntarse, o único requisito é ser maior de 16 anos. Se os interesados non queren comezar dende o curso de iniciación, deberán realizar unha proba de nivel. As clases ofrécense en horario de mañá e de tarde.
Falámoslles agora da celebración do 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Compostela e que, o seu abeiro, a Xunta pon en marcha o programa Cultura no Camiño con máis dun cento de funcións de música, teatro e maxia en 42 concellos polos que pasan a ruta xacobeas. O 8º centenario da peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago serve de desculpa para encher os concellos polos que pasan as distintas rutas xacobeas de música, maxia e teatro. Turismo de Galicia e Agadic poñen en marcha o programa Cultura no Camiño, con máis dun cento de funcións en 42 municipios distintos. Trátase, en definitiva, de chegar ao maior número de espectadores posibles a través da descentralización da oferta cultural. Neste caso, en concellos polos que discorren os camiños de Santiago e que non forman parte dos circuitos habituais que temos na rede galega de teatros e auditorios. E que para a Xunta facer o camiño de Santiago ten que ser unha oportunidade para que os peregrinos coñezan un pouco máis da nosa cultura. Máis de 190.000 que vai de ano teñen realizado este percorrido que se converte nunha viaxe cara adiante no espazo e ademais unha viaxe cara ao interior dun mesmo no tempo. Facer o camiño para nós, facer o camiño de Santiago, é coñecerse mellor a si mesmo, pero tamén é coñecer a nosa cultura. O programa Cultura no Camiño desenvolverase ao longo do mes de outubro ca participación de nomes tan coñecidos como Teatro do Noroeste, Pista 4, A Roda, Mamacabra ou o Mago Antón. Todos os espectáculos serán de balde. E a Fundación Granel estrea exposición trátase de ensaios para un modo de emprego do artista Jorge Varela. A mostra recolle obxetos, fotografías ou esculturas ca mirada do máis persoal do especialista en arte contemporánea. A Fundación Eugenio Granel acolle dende hoxe unha nova exposición. Baixo o título Ensaios para un mundo de emprego, Jorge Varela pon ao espectador ante unha serie de obxectos, esculturas e fotos cos que o artista quere abrir un debate entre a experiencia estética e o espazo. En la relación de la experiencia estética con el sujeto y con el cuerpo como sujeto estético y su relación con el espacio, ¿no? Cómo se despliega esta relación entre la experiencia, el cuerpo y el sujeto con el espacio. A reflexión que fai Jorge Varela ca súa obra encaixa perfectamente ca filosofía da Fundación e que un dos piares da Granel é darlle cabida ás novas expresións plásticas que aparecen en Galicia. Dar cabida ás novas expresións da plástica contemporánea galega que teñan unha vinculación directa ou indirecta co movemento o que representa Eugenio Granel e que é a razón de ser desta exposición e desta fundación, ademais na cidade. Creo que Jorge sí que ten unha relación directa cos obxectos. A obra de Jorge Varela xa foi exposta en museos tan emblemáticos como a Casa das Vacas de Madrid, a Universidade de Nova York ou o Museo Kloster Abbas de Alemanha. Repasamos agora a nosa axenda cultural, como sempre, con moitas propostas para o seu tempo libre. E imos ver que nos depara o tempo para os vindeiros días. Cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos anubrados con chuvias febles durante a mañá no oeste da Coruña que pola tarde se estenderán ao resto da comunidade. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do sur e do oeste frouxos en xeral. Para o sábado gárdanse bancos de néboa matinais que darán paso a ceos anubrados. Pola tarde iránse abrindo algúns claros. As temperaturas baixarán e os ventos serán do norte.
Pro domingo os ceos estarán pouco anubrados ou despexados e os ventos soprarán frouxos do norte. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán no sur da comunidade e baixarán no norte. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chuvias durante toda a xornada. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e do suroeste pola tarde. As temperaturas mínimas baixarán ata os 14 graus e as máximas subirán lixeiramente ata os 20. No sábado os ceos presentarán intervalos anubrados e as temperaturas subirán lixeiramente. Os ventos estarán prácticamente en calma pola mañá e pola tarde serán frouxos do norte. Pro domingo agárdanse ceos despexados e ventos frouxos do nordés. As temperaturas mínimas baixarán lixeiramente ata quedar en 12 graus, pero as máximas ascenderán ata os 23. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo no noso tempo de nova. Xa saben que poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.